É un xogo de procedencia portuguesa que se facía nas festas dos pobos da ribeira do Miño. A melodía aínda se pode escoitar hoxe en día nesa zona, a letra, unha adaptación orixinal. O xogo comeza facendo unha roda grande, todos e todas collidos da man, quedando un neno ou unha nena pandando no medio. É importante que o número de participantes sexa impar. Collidos da man comezamos a andar no sentido da roda e cantando o primer verso. O Lamonciño, que está no centro, vai camiñando nun círculo concéntrico, a sentido contrario á roda, e batendo palmas. Cando cantamos e aínda non bailou o verde limón, soltámonos das mans e batemos palmas e o lambonciño escolle parella e comeza a bailar un pasodobre. En canto dicimos que se non apuras quedarás lambón, todos temos que escoller parella sen valer o neno ou a nena que teñamos ao noso carón. A persoa que queda sen parella ten que tocar o ombreiro dalgún neno ou nena pa que lle ceda a parella. É obrigatorio que o que lle toca no ombreiro ten que facer o mesmo para non quedar, como lambón ou lambona ao remate do cantar.